teñen. Eu quero un Partido Socialista que medre, que teña máis militantes, que a xente queira participar en política dende o Partido Socialista precisamente, porque pensen que o Partido Socialista pode ser ou vai a ser a solución aos problemas que ten esta provincia, non? E sobre todo quero que o Partido Socialista sexa un partido municipalista. Eu dediqueime toda a vida, toda a miña vida política a estar en cargos e postos municipalistas. Sempre fui un alcalde e o único posto que tive fora da alcaldía foi a presidencia da CEGAR, que era seguir no mundo municipalista, no mundo dos municipios, porque é o que me gusta, no que creo e porque é onde verdadeiramente lle prestamos servicios aos ciudadanos. E por eso quero que o Partido Socialista de Ourense sexa municipalista e aspire a gobernar na maioría dos concellos, incluída, lóxicamente, a